verdade que é un escenario excelente para unha intervención que trata de reivindicar os valores da diversidade nesta Europa que ten como lema unidos na diversidade, e na que, polo tanto, sabemos apreciar os valores das comunidades máis reducidas e das comunidades máis grandes. Creo que ese é o gran mérito de Europa, esa gran alianza entre os grandes estados, os pequenos, e esa Europa da riqueza e da diversidade. Agora vou a dar a palabra a unha crítica literaria. Necesitamos tamén coñecer a súa opinión. Dolores Vilavedra é veciña de Vigo, bueno, natural de Vigo. Vigo é a gran cidade galega, xunto coa Coruña. Temos esa bipolaridade. Santiago está no medio, ese gran equilibrio dentro de Galicia, pero Vigo, como toda Galicia, me decía outro día alguén que Vigo ven do latín de Vicus, que é unha aldea cativa, non? Entón, creo que Vigo refleja perfectamente, e los de Vigo son vecinos, e de aí viene un pouco la idea de esa vecindad europea que tenemos tan representada, esa idea de la proximidad entre Europa, ese camino de movilidad. Luego hay momentos en la historia de Galicia que parecen de inmovilidad. El Emilio hablaba de esa longa noite de pedra, y Gonzalo Torrente Ballester hablaba de ese río en el que se cumplía de que uno puede bañarse 2 veces en el mismo río, ¿no? Va tan despacio que eso podía ocurrir. Pero Dolores, que es profesora de literatura gallega en la Universidad de Santiago de Compostela, seguramente nos puede hacer una descripción fantástica de cuál es el momento en la literatura gallega y cuáles son sus relaciones con el entorno europeo. Bien. No. Vai. Este vai. Escoítase ben? Atrás. Sí. Ben, boas tardes, moi agradecida pola súa paciencia xa a estas horas, especialmente ao profesor Lefebvre e ao meu querido amigo e colega de desventuras críticas Ángel Basanta por interesarse polo que nós tamén temos que dicir. Non vou facer un mapa nin unha descripción, casi nin siquiera vou citar títulos de obras e autores, senón que querería presentar diante de vostedes un pouco os problemas que a min me parece que condicionan neste momento o desenvolvemento da literatura galega como unha literatura autónoma. E creo que este é un contexto, un ámbito ideal, porque Europa, como tamén sinalaba o meu moderador, está moi afeita a xestionar a diferencia, está moi afeita a manexar o grande e o pequeno, o norte, o sur, o leste e o oeste, e polo tanto aí entramos nós, encaixamos nós moi ben, porque vou falar dende a posición dunha persoa que vive nunha cultura periférica, e cando falo de cultura periférica falo en termos sociolingüísticos, é un termo que ven da sociolingüística, en termos da demografía, da socioloxía, da economía, temos un peso evidentemente pequeno, pero tamén en termos xeográficos. Galicia é periferia de Europa e é periferia no Estado español, e iso condicionou toda a súa historia, pois desde o subdesenvolvemento das comunicacións, por exemplo, que produciu subdesenvolvemento económico e un certo illamento, ata outras cuestións. Polo tanto, a primeira reflexión que quería facer é ata que punto esta condición periférica é un obstáculo ou pode ser unha vantaxe. E este é un punto sobre o que volveremos. A outra cuestión que quería poñer enriba da mesa, unha cuestión polémica, espiñenta, sin dúbida, pero que os que me coñecen saben que non me gusta deixar a marxe este tipo de cuestións, é a de que a relación de Galicia con Europa pasa necesariamente pola relación ou encaixe de Galicia no Estado español. Cal é, polo tanto, cal pode ser, cal debería ser a relación da literatura galega coa literatura española. Evidentemente non pode ser, non queremos que sexa unha relación de dependencia, pero tampouco é unha relación paritaria, tampouco somos un matrimonio moderno deses que partillan todo. Hai evidentemente unha tensión resistente pola nosa banda, e
E, concretamente, quería agora citar o problema que temos a hora de exportarnos, a hora de sair. A literatura galega, cando se exporta, faino case inevitablemente a través, na mochila desa literatura, dese gran conglomerado que é a literatura española. A literatura española fagocítanos, é así, e invisibilízanos. Hai vantaxes, sin dúbida, de ir da man dunha literatura forte, dunha literatura coñecida, pero tamén corremos ese risco da invisibilidade e da fagocitación. Como podemos desenvolver estrategias que nos, permitan evitar estes riscos, que nos defendan nunha situación dunha certa indefensión? Quizáis o desenvolvemento de estrategias de relacións bilaterais, alianzas bilaterais con outras culturas, pero isto tamén ten un custo, porque esas culturas coas que normalmente establecemos este tipo de alianzas son tamén culturas periféricas, culturas pequenas, se queren, moitas veces nunha situación semellante de dependencia, e, polo tanto, corremos o risco de afundirnos todos xuntos, como cando un barco se afunde e uns que non saben nadar agárranse aos outros e ao final afogan todos. É un pouco esta idea e este risco que eu vexo e que me preocupa. En todo caso, as culturas, as literaturas pequenas, menores, minorizadas, sería un termo máis exacto, relacionanse sempre con outras, coas fortes, cunha sobrecarga que eu vexo que as literaturas fortes, a literatura francesa, a literatura española, non teñen que padecer. Nós, os nosos escritores, os nosos libros, a nosa historia literaria, levan sempre, inevitablemente, a mochila, o lastre da colectivización. Somos literatura galega. Xavier Queipo é un escritor galego. Esta etiqueta é imprescindible para facernos visibles. Nos queremos levar esa etiqueta, necesitamos levala, pero é unha etiqueta en certo modo contra a natura, porque a condición natural do escritor é a do individuo, a tensión narcisista, a tensión individual. E eu vexo que, efectivamente, outros autores de literaturas fortes, cando se exportan, non teñen necesariamente que cargar con esta mochila, non? O caso, por exemplo, de Amélie Nothomb, por citar alguén da casa, pois me parece moi evidente que Amélie Nothomb é unha escritora belga, é unha escritora francesa ou é unha escritora xaponesa, non? Incluso poderíamos ir. Por lo tanto, esta cuestión da etiqueta identitaria, que é peligrosa sempre, pois nós temos necesariamente tamén que poñela para facernos visibles e para identificarnos. Quero volver ao que apuntei ao comezo das vantaxes de sermos periféricos. A periferia adoita ser moitas veces un espazo de innovación, adoita ser moitas veces motor de innovación nos diferentes ámbitos artísticos, e se pensan só nun exemplo, para non deternos moito nisto, que o ámbito da música, vanse decatar de inmediato de que así, dende o reggae ata o rap, pasando polo desenvolvemento das distintas músicas étnicas, vexan como, efectivamente, as periferias actúan como motor de innovación. Por outra banda, traballar nunha literatura pequena como é a nosa, cun teito económico, cun teito de vendas relativamente difícil de alterar, libéranos da presión dos grandes intereses comerciais. A literatura galega non é unha peza interesante para as grandes editoras, para as grandes multinacionais, e, polo tanto, os nosos escritores poden adicarse a I+D+I, a investigar, a desenvolver e a innovar con esa liberdade que lles dá saber que non están a ser obxecto de ningún gran negocio multinacional. Centrándonos brevemente na cuestión da periferia, quería citar o exemplo do que está a pasar na poesía galega, o que está a pasar, digamos, na última década, nas dúas últimas décadas. Antonio Gamoneda, que non é parte interesada neste asunto, porque é un gran poeta en español, como saberán, recoñeceu públicamente que neste momento a poesía máis interesante que se está a facer no ámbito do Estado español é a poesía que se fai en galego. E, dende logo, a gran innovación poética, a gran revolución, diría eu, poética, que se deu na poesía galega das últimas décadas, derona as mulleres, derona as poetas, que son
periferia dentro da periferia, porque ser escritora muller aínda é ser cargar cunha dobre mochila, cunhas cantas pedras máis na mochila. Polo que respecta a segunda cuestión, a cuestión de traballar libres da presión economicista, ben, aquí habería que introducir algún matiz porque efectivamente a literatura galega deixouse seducir, deixouse engaiolar algunha vez por eses cantos de serea de ese facemos o que fan os fortes, ese facemos o que fan os grandes, os que triunfaron. Isto aconteceu, por exemplo, na novela galega dos anos 80, cando a novela galega experimenta o seu gran desenvolvemento, bueno, como unha estrategia para ensanchar, para ampliar a base lectora, buscouse imitar e importar ao galego a novela policial, o xénero policial. Ben, daquela moito saudamos con entusiasmo esta idea, hoxe o resultado, visto xa cunha perspectiva histórica, é máis que discreto, e creo que efectivamente a literatura galega nos últimos tempos, nas dúas últimas décadas, apostou con convicción por desenvolver aqueles aspectos que nos podemos ofrecer de diferentes ou de singulares. Non por mimetizar, non por imitar os grandes paradigmas temáticos, xenéricos ou discursivos, senón por, desde esa perspectiva tamén ecoliteraria que apuntaba Xavier, facer a nosa chega, facer a nosa contribución singular. Algúns casos, a memoria da guerra, eu diría máis que a memoria social da guerra e do franquismo, que é un tema no que somos prácticamente pioneiros nas literaturas do Estado español. O tema, por exemplo, das tensións identitarias que padecen todas as sociedades contemporáneas, e que no caso galego se codifica fundamentalmente a través da tensión campo-cidade, rural-urbano, a través da tensión tradición-modernidade. A novela histórica, entendendo a historia como entendendo a novela histórica como unha oportunidade para reescribir a historia oficial, e unha serie, polo tanto, de temas, xa digo, que me parece que son, de alguma maneira, orixinais, singulares, e que é onde a nosa literatura está facendo a súa gran aportación. A onde mira a literatura galega e a onde mirou a literatura galega ao longo da súa historia? Bueno, parecería normal Portugal, que o temos ao lado e que ten unha lingua irmá. A relación con Portugal é complexa, sería un tema interesante de debate aquí, especialmente o saudosismo portugués, por exemplo, de finais de século e principios do século XX, interesou aos nosos escritores, pero debo dicir que neste momento Galicia mira a Brasil, fundamentalmente, porque Brasil mira a Galicia. Hai unha mutua fascinación entre ambos países, entre ambas culturas, da que eu creo que só cabe esperar cousas boas. E Galicia, por suposto, mira a Europa. E se nos instalamos na Idade Media, pois hai que lembrar, e isto non o digo eu, e non é xovinismo, sino que está nas historias da literatura europeas, a literatura galega era na Idade Media unha das grandes literaturas de Europa. Hasta tal punto que o galego chegou a ser o que se chama lingua de xénero. Que quere dicir? Que para escribir determinadas modalidades poéticas, como era a Cantiga de Amigo, entendíase que había que facelo en galego. E, polo tanto, había poetas aragoneses, poetas cataláns, poetas occitanos que aprendían o galego ou utilizaban o galego para escribir Cantiga de Amigo, que era un xénero propiamente noso, propiamente creado en Galicia. Por lo tanto, fíxense se non levamos séculos mirando a Europa. Sei que os meus compañeiros van a afondar máis nesta cuestión e, polo tanto, non me vou deter nela. Simplemente quería sinalar tamén como un síntoma esperanzador desa relación con Europa que neste momento se convoca en Santiago de Compostela un premio moi orixinal, moi interesante de novela europea, que convoca o Casino de Santiago, e que está tendo Víctor Freixanes como director da editorial que publica as obras premiadas neste galardón, neste certame, está tendo un extraordinario éxito de lectores
porque está premiando novelas extraordinarias, certamente, non? Sarah Waters, Anna Gavalda e demais, por citar só algunhas, polo tanto, seguimos desenvolvendo estrategias que nos permitan afortalar dende nós, dende o que nós somos e o que nós podemos ofrecer a nosa relación con Europa. Querería falar brevísimamente da cuestión da traducción, porque todos a fomos deixando e ao final me parece que ninguén se vai case ocupar dela, e é que non acabamos de establecer relacións sistemáticas entre as diversas linguas, ni siquiera con Cataluña e con Euskadi. Debo dicir isto, que a relación literaria que mantemos con outras linguas periféricas ou minorizadas do Estado español é escasamente relevante. Faltou, hai que dicir isto tamén aquí, a ver se alguén toma nota, faltou ao longo da transición política que se fixo en España, faltou algo que eu creo que os políticos teñen que ser, e é pedagogos. A responsabilidade política pasa pola pedagogía. Non se fixo pedagogía lingüística, non se fixo pedagogía da multiculturalidade no Estado español e creo, esperamos, que iniciativas como esta, que eu sí que sei que a UNED ten ese interese, porque casi unha das miñas primeiras publicacións académicas está na revista da UNED. A UNED sí fixo ese esforzo, son ás veces pingas de auga nun océano, pero algo vai quedando e algo vai callando. Fíxense, e teño algúns datos que darlles nada máis. A que linguas estamos traducidos? Ou cal debería ser a lingua donde deberíamos centrar os nosos esforzos? Parece que hai un certo consenso, e eu teño as miñas dúbidas, debo confesalo, en que a lingua fundamental debería ser o inglés. Porque, claro, os ingleses din que moitos editores descubren obras a través do inglés e que non se pode recibir o premio Nobel se non se está traducido en inglés, porque os académicos suecos obviamente len en inglés, non van ler en galego, nin en castelán, nin en portugués. Ben, temos traducidos o inglés 12 obras de autores contemporáneos, 6 delas do mesmo escritor, que é Manuel Rivas, 7 títulos de autores clásicos e 14 antoloxías. Isto é todo ao longo da nosa historia. Son datos contrastados por Jonathan Dann, especialista no tema. Ben, non me vou deter máis por non roubar tempo, creo que os datos falan por si mesmos. Se esta é a situación con respecto da proxección do galego a gran lingua franca, a gran lingua universal que supón que é a que nos pode garantir a nosa proxección, pois imaginen o dificultosa, o lenta que está a ser esa proxección. Por iso creo